Deixei unha aparcado frente ao camiño por si hai que sair a ferro. Tiveron unha pelexa de enamorados. Ti és un solteiro douro. E dis que unha boda trae outra boda, non, Moncha? Queres dicir que... Digo. Ambiciona, Josito, ambiciona. Ten que deter a Don Quixote, faga como puida, pero que non se achegue por aquí. Non entro na igrexa nin farto de viños. Ai, que o pariu, para que despois digan que hai crise. Esa muller vai pro inferno de cabeza. Ataca, Josito, que te la portaría baleira. Oxe, vaime botar fume a boina. Ramón. Mamá. Na igrexa entrarás, pero por riba do meu cadáver. Esta é a boda máis emocionante a que fun na miña vida. Unha destas o mes. E vacacións en Cancún. E que pasa co friame? Ai, sim, hai que ter un pouco máis de tacto, home, que ainda non sabemos se morreu. Morta. Así, a primeira vista, infarto cardíaco. Pateme de diante, se non queres que te fenda a cabeza como un cabazo. Sen abogado nun caso. Acabouse. E non lle abras a ninguén, sindiño. Os días. Os días, don Horacio. Bos días, Lidia. Que tal está don Horacio? Esa, que ven, todas da peruquería, non? Por esta de promoción. Ainda que a mí non me quixo facer o peiteado tan alto como o de Lidia. E que ela ten unha tenda e eu só teño un rabaño de ovellas. Non sabía que o cardado servise como manifestación de estatus. De que dixo? Que está moi guapa esa. Ainda me falta a manicura. Sabe que non está guapa de veras. Moncha, como é a muller do alcalde, a ela botaronlle la ca a gusto. Mirea. Moncha. Hola, don Horacio. Hola. Ti, don Horacio, que estás moi guapa. Moitas grazas. É que unha muller ten que se cuidar un pouco, porque senón... Pero non será pecado, verdade? Que vai ser pecado, muller? Pero dimos que chegamos tarde a clase, eh? Que pase bo día, don Horacio. Igualmente, ata logo. Adeus. Ala. Veña, veña, eh? Apurando, que o tempo pasa. Que, Moncha, a que non se moveu? Nadiña. E iso que xa limpiei a casa. A mí non me botaches tanta laca, eh? Porque ti non é a muller do alcalde. Aquí a profesional son eu, non? E xa sabe lo que din. Hoxe por ti e mañan por min. Non creerás que che poño os rulos? Bom, tens que falar con Delmiro para que me dé a licenza de traballo. E traballando xa estás? Xa, pero sen papéis. E se se poñen moi túzaros, podenme pechar o local. Aí me falta esa licenza. Pois pedir esa perruquería que pechou en Taperán. Se xa collechen los secadores. Pero que laretas vides hoxe, eh? Despois non dá tempo de nada. Eu en papéis oficiais nin ato nin desato. Ai, muller. Sempre poderás motivar o teu home para que apure algo, non? Eu, como eu sinto, teño moito poder de convicción, eh? Xa, Lidia, pero que eu non preciso unha tapa de callos de balde. Necesito eses papéis. E sei como agradecer un favor. Ou non che gustaría ter cita asegurada na perruquería para todo o ano, eh? Ben, aproveito para dicirvos que mañá empezamos o novo curso de encadernación manual. E iso que é? Facer libros na casa, Elsa. Conta con esa licenza. Oi, pero que boa acollida ten o curso. Pois nada, grazas porque é todo un detalle. Cona, churrasco. Churrasco. Que queres, Moncha? Alimentarte. E que máis? Ai, que lle deas a Puri a licenza da perruquería. Ah, moi ben. Vale, cando remate de chupar estes osos. Delmiro, toda a comunidade debe camiñar cara ao benestar común. E todo o avance neste eido debe ser a prioridade dun alcalde do pobo como este. Iso inventei no eu, Monchiña, así que non te mates. Pois eu xa lle dicen a Puri que ia ter eses papéis. Pois falaches demais. Ti que pensas, que as licenzas se gañan na tómbola? Pero si xa ten montada a perruquería, home. Na cociña. Con que se fixo ese peiteado coa batedora? Pois don Horacio dixo que estaba moi guapa. Don Horacio. Ese tamén di que o seu xefe andaba resucitando mortos polo mundo adiante. Mira, tío. Que che custa asinarlle o papel? Moncha, Puri non ten título de perruqueira. Pero ten un fillo gay. E iso dá puntos, non? Come churrasco, Moncha. Come churrasco. Mamá,
Deberíamos poñer un caixón só para os útiles de peruquería, non? Sí, é unha sala de espera ao lado da piscina. Anda, quita. Xa ven aí a festa da Candeloria. Hai que mercar candeas para bendicir. Sí, eu este ano vou levar unha verde. E sempre fuches de chamar moito a atención. É para que me vaya ben na peruquería. A verde é a cor do traballo. Xa non saben que inventar. Ai, de inventar nada. A Candeloria cada un pídelle polo que quere conservar. Para amor, candeas vermellas. Para saúde, candeas rosas e así todo. Eu non coi nada de candeas de cores. Así che vai. Solteiras, en familias, en negocio. Mamá. Eu todos os anos as levo brancas. ¡Ah! A cor do sexo. Chámalle burro cabalo. Ai, Deus bendito. Eu iso non o quero, eh? Tranquila, Elsiña. Esas candeas traes máis para mí. O caso é ter con quen botar un foguete. Mira o que lle pasou a de chamorro. Deixou unha home. Seguro que non levaba candea vermella. O señor cura non avisa desas cousas. E Marita? Que lle morreron a metade das vacas? Tampouco levaba candea que tiña que levar. E para as ovelliñas? Cal é a cor das ovelliñas? Treinta días despois de nacer, Cristo foi presentado no templo. Él era a luz que iluminaría os povos para sempre. Iso é o que se celebra na Candeloria. Claro que en Santo Antonio de Louredo era bastante habitual que os brillos artificiais desviasen a atención do que verdadeiramente importaba. Que non teño candeas laranxas, Elsa, con mucho teño que dicir. Pois encárgamas. E aonde, se non coin tal cousa? Pero logo non che serven as brancas, mulleras de toda a vida. Brancas non as quero, Deus me libre. Laranxas. Pois é a primeira noticia que teño de que as ovellas se protexan con esa cor. Abur. Espera, Cecilia, que ti igual sabes. A que ti nun coiches que a Candeloria se levasen candeas laranxas? O menos sei, a mí nunca me coixiu xa misa cando estaba eu de San Cristá. O máis animado que vi na igrexa foron cirios vermellos. Vermellas tampouco as quero, Virxe Santísima. Está emperrada en que ten que levar candeas laranxas para protexer as ovellas. Marita non o fixo, e morreron ya a metade das vacas. A metade morreu yo unha muller, e morreu de vella. Deixa, que non quere entender e non entende. E por que non llevas preguntar a don Horacio, que seguro que el sabe? Xa non sei, que fago ainda aquí? Tranquila, que xa chapunto as patacas. Min madriña como está, ben. Cecilia, sí. Espera. É que o lavabo do bar, perdeme un pouco. Ti non lle botarías un ollo? A miñato. Miñato, desde o da boda, non dá levantado cabeza. Non creo que che leve máis dunha tarde. Eu facía cholilla, pero desde que pechei o taller, pois non teño permiso para traballar de ñapas. Ademais, se entrou o alcalde, que? Só oímos saber non as dúas. É máis eu. Que é como se non nos houvese ninguén, Sindiño. Ah, iso sí. Delmiro aquí non ten nada que cheirar. Que? Pero dime que estás buscando. A licenza de Puri. Non, Moncha, non. Busco os papéis da peruquería que pechou. Para darllos a Puri. Carallo, tiene que hasta entender as cousas, Monchiña. O único que entendo é que rematábamos antes e chaxudo. Veña. Toma isto. Non se xa corra tocar nada. E non penses que me va a subornar cun anaco de torta. Teño te subornado con menos. Non insistas, Moncha, que non me ofendes. Ai, Delmiro. Despois queres que os veciños te digan que sí a todas as túas armadanzas. Os votos gáñanse día a día, Delmiro. Persoa a persoa. Cariño, estás quedando en evidencia diante dos pais da patria.
Por que non vas lucir o teu peiteado pola praza diante? Por certo, dixe a tua amiguinha que xa sei que fixo a mala feo de poñerche o cabezón así, eh? Para que pareces máis alta que a min. E humillarme, a que sí? ¡A cona, mocha! Que? Agora xa están todos os papéis xuntos, podemos empezar a clasificálos. Pois xa atoparo o que buscaba. Sácame aí. Pois agora está aí. Se me falases claro, te miro. Claro, claro. Claro vou xo dicir. Non hai licenza para Puri, nin soñalo. Entón, a festa da Candeloria lembra a purificación da Virxe e a presentación de Xesús no templo 40 días despois de nacer. Ai, da Horacio, iso xa dixo. Era un rito establecido por lei. Pero claro, Xesús era superior a calquera lei. A Virxe concibiu non sen mancha, non necesitaba purificarse. Se o fixeron foi por humildade. Eu tamén lle vim preguntar humildemente. Espera, xa remato. E o entrar no templo, Simeón, que era un ancián moi venerable, colleu o neno en brazos e mirando, dixo que él sería a luz de todas as nacións. Entendense, daí ven a tradición das candeas e o posterior nome desta festa. E onde pongo das candeas laranxas? Pois iso, pensa, que en ningún sitio aparece que fagan falta candeas laranxas para que as ovellas non sufran mal. Pois a min dixo mo Puri. Non sei, será unha tradición de outro sitio. E vostede podería conseguir candeas desa cor, porque Lidia dixome que non as tiña. Non teño esa. Pero a intención é o que conta. As candeas brancas valen o mesmo. Ai, Jesús. As brancas son pecado, don Horacio. Elsa, por favor, como vai ser pecado? E mire unha cousa. Sí. Se en vez dunha laranxa poño dúas amarelas, vostede cree que vale o mesmo? Estivo esa toda a tarde insistindo con as candeas laranxas. Mira, teño a cabeza. No. As candeas sempre foron brancas ou amarelas. E punto. Ou vermelha no cemitério. Entón vostede tampouco iu falar nunca diso. Na vida. Logo haberá que preguntarlle a Puri. Polo visto foi ela a que lle comentou a historia. O que pasa? Puri, ame empezar por aí. A metade do que di purificación é inventado. A outra metade mentira. Para min, que alguén lle estivo tomando pelo a pobre de Elsa. Empezando polo tupé que lle puxeron. A ti parece mentira que ainda non saibas onde estás, Horacio. E tamén parece mentira que a vostede lle faga tanta graza a broma. Home, que enganen así a un cura moderno. Ah, así que vostede está de acordo con que se transiverse a mensaxe da igrexa. Eu non dixen tal. Parecelle ben que se fomente a superstición sobre unha celebración religiosa. Por suposto que non. Está encantado con que alguén utilice a fe dunha persoa como Elsa para amargarlle a vida. Ou ainda peor, para facer mofa dela. Sabes moi ben que non comparto nada do que dixe. Carallo, como cambiou o conto. Mira, Santiago, por favor, eh. Che darou tamén. E ti espera que colleu a purificación. Esa deixa a min. Agora tampouco vai a montar unha cruzada, eh? As cousas da fe non se pode xogar, Horacio. Sí. O que pasa, don Quixote, é que a xente ten conceptos pouco claros. Iso é o que pasa. Igual, poderíamos montar un grupo de lectura da Biblia para adultos, non lle parece? Oi, sí. E a min apuntemo primeiro. Corpo de Cristo. Amén. E moncha como non veo a misa. Dixo que tiña moito que facer. Corpo de Cristo. Amén. Andará tamén preparando as candeas. Lidia, encargaches as candeas laranxas. Mira, Elsiña, as candeas laranxas podelas meter ben arriba por un sitio que non che vou dicir por estar onde estamos. O corpo de Cristo. O corpo de Cristo. Para esta lercha non hai comunión. Don Crisanto. Eu gardei sitio na fila igualiño que as outras. Pero ti estás en pecado. Por mentireira, por enredante, por maliciosa. Me parece o momento adecuado para dicir yo. E que queres que faga? Que espere a que comungue para ter que quitarlle a boca despois? Pasa por o sitio. Si eu sei, veño merendada da casa. E cando remata a misa quero ter o confesionario. Cheguei xusto cando estaba pasando o camión do lixo. Xa descarguei ali. Ai, moita porcallada había neste despacho. Señor. Moncha, aínda así, a Delmiro non lle vai chistar nada que lle fozáramos en todo, eh? Delmiro faise interesante, pero gustalle que lle limpen. No fondo, estamos lle facendo un favor. Pois non esperes que cho pague dándolle a licenza a Puri, eh? Iso porque o digas ti.
Que me da rabia e non atopa os papéis da perruquería de Tapeira. Moncha, eu axúdoche porque temos o mesmo sangue. É porque che gusta papar de balde. O que te digas? Pero isto vai nos traer problemas con Delmiro, se non xabrás, é sobre todo a min. Deixa de chorar e axúdame a rematar. No, espera, xa espeño. Aquí é este. Aquí é este. É o retrato do mau? Pois non sei onde puxaches. Como que onde eu puxen, se é que limpou todo o fichiste? Non sei, Josito, estará por aí. Ai, mamá. Ai, mamá, que seguro que foi para o lixo. Xa te dixen eu que era mellor non tocar nada. Pois vai mirar o colector. Pero non te dixen que xa pasara o camión? Pois mira, este é un retrato. Con un pouco de sorte, nin conta será. Como non se vai dar conta, Monchiña, se son os pais da patria? Será o pai da patria chinesa, porque coa nosa non ten moito que ver. Moncho, non entendes nada. Desta queda só na vida, de ti divórciase e a mí mátame. Pois vai correndo o chino de Tapeira, anda, que malo será que non aparece un retrato do mao ese. E deixa de chorar, home. Ai, merda. A confesión é voluntaria, oiu? Se non queres confesar os teus pecados, tanto ten, que eu xa o sei. Sabeos toda a parroquia. Moi bonito. E agora que non é a lercha? Non me fagas sair daqui que me encontras. Ai, mire, señor cura, eu teñolle moito que facer. Como que? Asediar a Elsa? Mentirlle sobre candeas de cores? Vostedes saben mellor que ninguén que cada un creo que lle dá gana. Rogaches coa religión, metiches o medo no corpo a conta das súas ovellas. É que se ela é unha papona, eu non lle teño a culpa. Só tería o que dicir eu. Pois como penitencia poñoche que tes que ir todos os días obrigatoriamente a lectura da Biblia. E iso que? Pregunta yo a Horacio. Ademais, quedaslle que axudar a Elsa a coidar das súas ovellas. Si, sí, e mentres pecho a perruquería, non? Sabe o que lle digo? Que non me dá a gana. Purificación que é a penitencia, tes que cumprirla. Pero si eu xa non quería confesar, oh? Pois mentres non a cumpras non te quero ver pola igrexa. Ai, sí? Pois por iso perda coidado, que xa me encargo eu de non vir. Aí queda, señor cura. Purificación, volve aquí, volve! Digo che que volvas! Josito... Dime que topaches algo mellor que o que trouxeches do chino de Tapeirán. Nadiña, Moncha, de mau non hai nada en todo o Louredo. Pero trouxen isto. Queres me dicir en que se parece a Torre de Hércules? A foto dun chinés medio calvo. Muller, os tuns grises son parecidos aos da foto que perdemos. E se non te fixas moito... Non sei. Proba aí, anda. Ademais, a Torre de Hércules é patrimonio da humanidade. É algo do que mau nunca poderá presumir. Vai o dicirte a Delmiro. Vais a dar conta. Moito non chuta, non? A contar. Mira, o que temos que facer é buscar unha foto igual que a outra. Deixame. Si, sí, a mentres con Delmiro que facemos. Pois, non lle deixas entrar no despacho, punto. Ah, claro, si, sí, home, se non nos deixamos entrar no choio, normal, facilísimo, chupado, mancha, desta papa me vivo. Deixa de chorar, Josito. Mira, Delmiro quedaba na casa almorzando. Basta lá e dice que... Pero vos que raio facedes aquí? Del miriño, é que se non ten moi mala cara esta mañá, eh? E vinde dicir a Josito que non te deixase traballar moito. Mala cara? Pois eu estou perfectamente. O alcalde, algo de bolsa non sou eu, si que tens, mira pa aquí. Claro que ten. Te miro, debes estar incubando algo. Vai ao bar tomarlle un licor. O licor é xa estas horas. Outros empezan antes, alcalde, que hai moita xente abandonada ao alpiste, eh? E ti sendo alcalde, con máis razón. Vai, vai. Tamén que é verdade. Ai, que non sei que pasa hoxe, Amelia. Estas non pensan vir? Ai, a mí non me preguntes, Maite. O que sei é que últimamente todo o mundo anda moi ocupado. Co contentas que estaban onte. Ai, imos lle dar 5 minutiños máis a ver se aparecen. Bos días. Que hai, Delmiro? Maite, ti non empezabas hoxe un curso novo? Sí,
De encadernación manual. ¿Dónde está xente? E logo estás chosco, que non nos ves. O mínimo son 5 persoas, Maite. Se non hai quórum, non hai clases. Xa, pero como é o primeiro día, imos lle dar un poquinho máis de tempo, e Edelmiro. Eu doulles o que ti queiras, pero as normas son as normas. Que non xo teña que repetir. Entón, que, Maiteña? Imos ter clase ou non? Eu que sei, Amelia, eu que sei. Que estrés. Tamén, miñato, en cuestión de amores é que non dá unha a dereitas, eh? Con amores ou sen eles, ese nunca acerta moito. Pero que, mira que non poder casar nin coa derradeira de Ferráns tamén manda carallo, eh? Mira, Sindo, esa boda foi moi precipitada. Si o que queres, pero o Pau sempre o acaba levando el. Como cando andaba contigo e ti fiches con outro. Pois tampouco lle custou moito esquecerme, eh? Porque sempre ten aí a Maite na recámara, que... Claro que con ela non lle vexo eu moitas posibilidades. Niñas ves ti, niñas ve ninguén. Sí? Ceci. Maite! Pois mira que coincidencia que en ti mesmo estaba pensando. Non lle pasaría nada a nena, non? Non, non. A nena está perfectamente. Sí, sí. Ai, xa, está che dando un poquinho a lata. Pobriña. Non, que va, que va. Agora mesmo está durmidiña. Está aquí ao meu lado. Pois se cadra non a tes que cuidar todo o día, eh? Igual marcho para casa. Para casa? Pero como agora? Pois porque non hai xente suficiente. No curso, entón? Terei que cancelalo, digo eu. Cancelalo? Pero como que cancelalo, Maite? Coa ilusión que che facía a ti ese curso de costura, por favor. De encadernación manual, Ceci, manual. Ai... Iso de encadernación, ai, que cabeciña. Maite, aguanta, veña, aguanta. Cagona, non sempre comes, Valeria. Hai alguén aí? Xito! ¡Sindo! ¡Que vexo a túa sombra! ¡Es demasiado grande para esconderte! ¡Abre! ¡Sindo! A ver, a ver... ¡Está pechado! Estaba, Sindo, estaba. Está calado. Volve máis tarde cando este ali. Mira, estou atraonado de tanto horario irregular. Quero beber algo e quero bebelo agora. Pois agora non pode ser. Estás velando un morto. Ay, Delmiro, non sexas carneiro, home. Que despois Lidia acaba me berrando a min sempre. Pero carallo. Ay. Pero carallo, se non me deixa me beber. E se queres dar a clase con 4 alumnas, pois é todo. Esa é Cecilia. Sí. Sí, pois ela está no bar e teño tanto máis delito que ela. Pero ela non está bebendo, está traballando. Traballando? Pero traballando de que? Mira, vamos, a ver, veña, que eu tamén teño recados que facer. Veña, Ceci. Vamos, Delmiro. Pero que traballa, Ceci. Cala. Moi ben. Ata logo, Ceci. Adeus. Ai, pois moi ben. Para introducirnos no maravilloso mundo da encadernación manual, imos necesitar... Poñide moita atención, eh? Cartón de 3 milímetros. Maite, como sabemos canto mide? Porque volo dou eu, Amelia. Fío e cola de vinilo. E iso que? Isto, Amelia, isto. Ademais de papel, o engrudo, vedelo ben, e cinta capitel. Cago en todo. Pois se acabaron de que todo o mundo nesta vila faga o que lle dé a gana. Delmiro, xa che dicen que era o primeiro día, eh? Seguro que mañá ve máis xente. Así que tranquiliño. Xa, e o de Cecilia que? Que pasa con Cecilia? Pois que estaba no bar facendo unha chapuza. Esa licenza. Pero esa vai saber quen son eu. Cecilia, que vai estar no baro? Pois eu acabo de vela. Entón, quen está cuidando da miña nena? Cecilia está traballando no bar facendo unhas chapuzas. No baño. Sí. Pero tamén cuida da filla de Maite. E mentre está no baño do bar, a miña Lidia está tendo conta de Iria. Moi ben. Que pasa con iso, Sindo? Que pasa? Iso? Parecelle pouco. Home, pois... Non sei, moito non parece.
Home, padre, é que estando ao carón desa criatura tan xeitosa, porque é moi feitiña a filla de Maite, teño medo que a Lidia lle viña outra vez a teima de querer ter un fillo. Xa, era iso. Pero díxolle algo? Non, aínda non. Ese que... Tan que? Xa sabe, tan insistente. Ah, no de este acalado, é? Non, non, co de facer uso do matrimonio. Ah, non, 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 non. Uf, onde vai iso xa baixou moito. Xa teño mellor color. Claro que sí. Pois é que agora estáse preocupando por nada. Parece. Claro, non hai ningún problema. Mire, eu penso, creo, sinceramente, que Lidia entende perfectamente cal é a situación. Creo que vostede debería estar tranquilo. Sí, iso é o que me di ela. Estea tranquilo. Vai, ben. Ben, pois, se pasa algo novo, xa sabe onde estou. Pois moitas grazas, padre. Vai, Lidia, fágame un favor, non lle comente que pasei por aquí. Farto! Que non é rir, alcalde, non é rir. Sí que é, sí, pero deixa que rían. Xa verán como mexo por eles. Onde estaban eses papéis? Os de Puri. Outro máis. Agome non. Os papéis de contratación do concello para andarlles con eles a Cecilia. Xa por Cecilia. Pero se estaban aquí. Quen remexeu aquí? Andaches ti? Foi Moncha. Moncha? Eu xa lle dixen que non limpase, home, pero ela emperrouse desa maneira que se perra ela sempre. Cago nos votos matrimoniais. Por eso eu sigo solteiro. Que fai aquí a Torre de Hércules? No lugar dos líderes ideolóxicos? É que vai facer, alcalde? É bonito, fai bonito, despacho. Onde está a foto de Mao? Traspapelouse. Como se vai traspapelar un marco, anormal? Alcalde, é que de tanto limpar, debeu ir no lixo. É, mira que busquei de arriba abaixo, eh. Podes ir buscar outra, ainda que teñas que ir a China. Alcalde, xa te fun a Tapeirán, ainda máis que teñen a Torre de Hércules. Que eu, ademais, agora xa non sei onde está nada. Alcalde, polos papéis non te preocupes, é que xa te axudo a desordenados ou agora mesmo. Cosito, baila merontoso. É pola torre, home, ti mira que é patrimonio da humanidade, eh? Cuidado aí. É visto desde aquí, malo que se di mal non queda. Xa está, neniña, xa está. Xa está. Irresponsable, eh? Pero como se chocorre xogar así coa miña nena? Maite, por favor, eu non xoguei. Mira, Iria está perfectamente. Non será polo que te ocupaches dela. Maite, dalle un respiro, que foi por facerme un favor a min. Eu pedinlle que me amañase o baño. Xa está, neniña. Pero ela xa tiña un traballo, eh? E cobra por ele, porque cobra. Sí, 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 claro. E ademais, puntualmente, vamos, puntualmente. Pagar tamén lle vou pagar, eh, oiches? Pois non tiñas ningún dereito, ningún. Pois, bonita, non esquezas que me estás berrando na miña casa, eh? Cau berras aquí, onde me dé a gana. Pero que facedes, xa me que asustaste la nena. Está calado, xindo. Pois serei o único que non abra a boca. Xa collo eu. Non se chocorre chegarte a ela, eh? Pero Maite, eu simplemente... Non, Cecilia, non. Porque xa non confío en ti. E claro, non podo deixar a miña nena con alguén no que non confío. Cho, que insinúas, pelello? Que eu coidei a nena como se fose miña? Prepotente! Ala, aí quedades. Xa imos, nenas. Pois quedamos tranquilas. Escurrida. Fala por ti, Eli. Estarás orgullosa. Xa tes outra batalliña para comentar coas túas amigas as beatas. Xa che pedín perdón, Delmiro. Iso resultará che cos corvos. Pero non comigo. Mira, eu entendo que estás molesto. Tú que boto lume. Pero cando te calmes un pouco, verás que a Torre de Hércules queda de maravilla na parede. A foto non é o importante. O importante é que quixeches pasarme por riba. Eu fíxeno para que tivese o despacho limpo. Fixéchelo para humillarme, sen ter en conta as miñas necesidades. É que necesitabas un pouco de orden, Delmiro. Para, Moncha, para.
Non penses que me vas a abrandar deixando a comida no prato. Machouse má fame. Pois menos mal, porque a gula é o único dos pecados capitais que perdoas. Pero que dis? Con soberbia ignorache lo que che pedín. Levoute a ira cando che neguei a licenza para Puri. Tiveches envexa do meu cargo. E avariciache los meus poderes como alcalde. Buscaches entre os papéis con luxuria. Se non podes comprender nada disto, ten que ser por preguiza. Para o carro del miro, Mentir, mentí. Pero de ir para arriba nada. Moitos por menos repudiaron as súas mulleres. Non te me poñas bíblico, Delmiro, que xa che digo que non foi para tanto. Foi para tanto, Moncha, foi. Foi como para que esta noite vayas meditar a casa de Josito. Estásme botando. Non, estou te invitando a reflexionar na casa do teu irmán. Pois marcho, se o que queres. Meixo me de gusto so compensalo. Pero levome a ti tan segundo. Leva a Cristina María se chepeta. Poño vos un café ou algo? Primeiro que poñan eles. Traes má licenza? Bandeja de prata, Puri. Urbano, procede. Señora Puri, conforme á legalidade imperante e por orde do Concello de Louredo, queda clausurado este local. O qué? Que pechamos o chiringo. Pero é o meu sustento. Eu son unha profesional que gaña vida como perruqueira. E como esteticien. Poñe los rulos entre potas e tixolas moi profesional non parece, Puri? É que non tengo os permisos, señora Puri. Ten permisos nin ten vergonza. E quero que a multes ben multada se a ves con cepillo na man. O que teño na man é o secador para fenderche na cabeza, comunista. Mamá, que te perdes. Señora Puri, non me faga arrestala, eh? Hai te deixar sen pelos al caldo da merda! Ai, que me mataches. Fillo, tamén. Pero por que sempre teñen que pasar estas cousas na miña quenda? Sempre a min. Porque é o único municipal que temos en Louredo, a normal. Aleceña, xa está. Rodolfo, Rodolfo, quero que a denuncias por agresión, Urbano. Eu vímolo todo. Pero como me vai denunciar se o golpe era para ti, lesma? Ou a denuncias a ela ou denuncio teu a ti por facer pedicuras en licenza de autónomo, oiches? Pero, alcalde, eu non sei. Como que non sabes? Como que non sabes? Eu son túa nai. E dubidas a denunciarme. Valdré un mal agradecido. Que bonito é amor materno filial. Mamá. Mamá, merda. Señora Puri, abonda xa. Non tiña pensado, pero vou te denunciar por lista. Que é porque me doeu. Moi ben, Rodolfo, o concello está contigo. Ai, mamá! Señora Puri! Señora Puri, que se parte? Sinto, está Lidia? Non, vai na lectura da Biblia de Don Horacio. Ai, e logo ti como non fuches? Sei que aí é moito frío para min. Non quixen insistir que aínda está medio cruzada. Que saibas que non foi pola miña culpa, eh? Mira, eu nunca digo nada. Non vou empezar agora, non? Tes razón. Sabías que Don Horacio puxo lectura ao mesmo tempo que a miña clase? E xoume sen Amelia. Ya, pero é normal que ela tire polo seu xefe. Xa. Mira, Sindiño, e a ti non xa apetecería facer un curso de encadernación? Fomenta o tacto. Sí. Tamén me apetecía ir á docura, pero non podo. Xa. Pois teño que encontrar a dous alumnos porque senón teño que cancelar o curso. Hola, Maite. Hola. Que tal, que tal? Quedou ben amañado, sí? Sí, non perde ninguna gota. Ben, vou ver se teño máis sorte con miñato e con Santi. Ta logo, Sindo. Alá, ta logo. Tranquila, muller, que xa lle pasará. Non sei, eu, Sindo, non sei. Pero antes de nada, quero que saiban que estas xuntanzas son para resolver dúbidas e que, por suposto, a asistencia é libre. Así que se hai alguna cousa que non teñen de todo clara, este é o momento perfecto para preguntar. Sí, imos tardar moito. Ainda non empezamos. É que teño Sindo a cargo do bar el só. Pois a próxima vez tráelo, Lidia. É que milagre non pechares, muller. É que tivemos pechado ante todo o día. Veña, veña, imos comenzar cunhas pasaxes da Biblia que fan referencia á superstición. É unha pena que falte Puri. Alguén sabe se vai vir. Pois nin idea, don Horacio. O que pasa que agora que a perruquería tenlle moito traballo. E des que don Crisanto lle negou a comuñón, tampouco se lle veu o pelo na misa. Pero despois confesei e quedamos tan amigos.
Sí que debe ser certo que ten moitas permanentes que facer. Xa, don Quixeto, ninguén nos está acusando de nada. Ben, e imos, como lles dixen, a comezar polo Evanxeo segundo San Marcos. Concretamente polo capítulo 7, versículo 7, que di así: dame un culto inútil. Pois non vexas o chocho que me montou a Maite. É todo por coidar, xa, nena. Xa sei, muller, xa sei. Agarradesvos as tradicións dos homes. E por facerlle un favor, eh? Como mo paga? Como? A berros, a berros. Para conservar as tradicións humanas. Pois que xa ande con moito olleiro conmigo, eh? Que as súas clases non volvo. Todo ben? Si, sí, don Ramón. Escoitan ben, dicía, a coida do teu pai e máis da túa nai. Pois pasei a noite na casa de Josito. O meu propio home botoume da casa. Que vergonza, Elxiña. Pois sí, pero eu non lle digo a ninguén, Moncho. Corbán, é dicir... Pero esta volta del miro está moi enfadado, eh? Eu non sei que facer para que me perdoe. Pois lava unha candeia vermella a Candeloria. De xa se topa la seguro. Pero a laranxa non a topo por ningún iso. Pois non vayas o chino de Tapeira. Non xa hai nada. Xa o sei que ele tamén mirei. O home pode manchalo ou entrar nel. A ver aquí a coruña. Seguro que parece unha foto do mago. Elsa, algunha pregunta? Sí, don Horacio. Mire, candeas laranxas ainda non as atopei. Pero vostede sabe para que vale esta. Josito, aquí Rodolfo quere denunciar a Puri. Está de broma, non, alcalde? Claro que está de broma, home. Foi un momento de ofuscación, pero xa me pasou. Con ofuscación ou sen ela, a túa nai agrediute. Tes dereito a denunciala. Terei dereito, pero que xa non me apetece. Veña, que cubra os formularios e que non saia daqui sen ensinarme os papéis. Vente, ven. Isto a mi que? Meteselle algo na cabeza e non hai maneira. Dime a min. Pasa, anda, pasa. Ti estás todo perdido, eh? Ti és un suicida. Desta túa nai, mátate. Xa o sei, se non me mata a miña nai, mátame del miro. Ese son un morto vivente. Veña, que é moi bonita, eh? Pero que eu non quero encadernar nada. Facedeo por min, por favor, Santi. Que vos gusta, sí? Maite, chula, a min pídeme un ril e eu doucho, pero é que para alternar que a xente aínda non estou. É que está recollendo todo o que ten que ver coa derradeira. Con mi lucha? Pois iso. Está recollendo todo para desfacerse dos recordos. Pois iso, miñato, o que ti necesitas é sair, pois, para levantar ese ánimo. Ademais, del miro ben hoxe, ten que ver que hai 5 alumnos. Di que si, miñatiño, di que si. Pois a mí por hoxe valme. Así librome da lectura da Biblia. Aquí estamos mellor acompañado. Iso tamén. Pois se vos estades contentos, eu tamén estou contenta. Moi bonito, Maite! Olá. Falseando a participación nun curso subvencionado polo Concello. De falsear nada, eu estou aquí porque quero. Iso! Eu tamén. O curso queda suspendido. Non podes facer iso porque somos 5. Maite, 2 viñeron arrastrados pola forza. E non pola forza de 2 carretas, precisamente. Ui, non esperaba isto de ti, Edelmir. Son eu o que non esperaba que argallases isto ás miñas costas, pasando por riba das normas para impoñer a túa vontade. Puri, por que chora? Eu se lle preguntei por que non foi a lectura da Biblia. É que o noso señor non deixa de mandarme unha prega tras da outra, don Horacio. Eu non sei que fixen para merecer tanta desgraza. Non diga iso, tranquila. El miro pecho a unha perruquería. Por que fixe tal cousa? Non me quere dar a licenza. E Rodolfo denunciou-me. A min, que son a súa nai. O seu fillo denunciou-na. Por agresión. Pero eu deille co secador na cabeza sen querer, don Horacio. Puri, como que lle deu co secador? Porque o golpe era para del miro que xo pollo tronzo pola metade. Mire, purificación, por amor de Deus, ten que deixar de ser tan violenta. Eu non son violenta. Eu defendo meu.
Pero a vostede canto hai que non lle fan unha boa limpeza de cute? Perdón? Ande, veña que xa me encargo eu. Veña, sente aquí. Puri, Puri, non se moleste. Veña, sente, don Horacio. Ai, sente. Puri, non. Sente. Pero non dixo que lle pechara a perruquería. Xa, pero se o fago gratis non me poden dicir nada. Xa me dirá don Horacio que mal fago eu aquí peiteando a xente, aínda que se xa sen papéis. Digo eu, Puri, se un problema de título sempre está a tempo de facer. Ande, pecha a boquiña que aínda lle vai entrar na boca. Mire, con título ou sen el, eu son unha profesional que todas as mulleres da vila están encantadas comigo. O que pasa que Delmiro tenme cruzada. Dicía algo? Si, gracias, que intentaré falar con el, Puri. Moitas gracias, don Horacio. Ainda que penitencia de don Crisanto non a penso cumplir. Como di? Pois que eu vou a lectura da Biblia se me dá a gana. E as ovellas de Elsa non as penso coidar. Así me negue a absolución dos pecados. Como as ovellas de Elsa? Ande, este aquí, tiño, que non lle vai facer efecto. Mire, así, ese. Esta noite tamén, Delmiro. E as que fagan falta, moncha. Durme ben. Se é o bico de Xudas, podes guardalo para ti. Pero como podes pensar iso? Será polos prolegómenos que arrastras. Delmiro, perdóame, por favor. Estou moi arrepentida por perderche a foto. Xuro cho polo máis sagrado. Para min iso é como xurar en falso. Pero que me come a pena, home. Pois que aproveite. Mira, moncha, afrentas como as que me fixeches só se curan co tempo. E non podo facer nada. Saúda, Josito, da miña parte. Moncha. Sí, del miriño. Dixaches algo de Cea? Hai callos na neveira. Podes quentalos se queres. Oxalá un pouco de crema abondase para suavizar todos os problemas que hai na vila. Polo menos mañá é Candeloria. A ver se nos envías un pouquiño de luz extra para que así saibamos por onde hai que ir para sair desta. Que? Non pensades falarvos nunca máis? Sí, claro. Monte de esterco. Mira, prefiro que non me digas nada, vale? Pois aguantas, fillo ruín. Vendenais. Mamá, cálmate. Ainda que algo de motivo para estar molesta, igual ten. Sí, que me deu co secador na cabeza, ves? Hala, así xa tes os dos lados iguais, mona. Mamá, para, despois non queres que te denuncien. Mira, filla, ti tamén levache las túas. E nunca me bendiches como este escariote. E dalle, pero que foi Delmiro, que eu non quería. Pero a denuncia xa chela ti. Porque senón o alcalde comíame vivo. Ah, claro, e prefires salvar o teu pelello de desviado antes que defender a nai que te pariu con dole sofrimento, non? Pero se sempre dis que nin te decataches. Por favor, baixad a voz, Falemos como persoas, Cobarde, vende a túa nai por salvar o cu. Mira, será que me dá máis gusto? Pero serás porco. É que non sei ni como che deixei entrar na casa. Porque esta casa é miña tamén. Mira que son capaz de botarte, Si, e denúnciote, por desaloxo improcedente. Moi ben, pois ata aquí. E ti onde vas? Bucear con Antoniño, que ten máis sentidiño que bolos dous xuntos. Pero se o pequeno está durmindo, muller. Pois por iso. Ve lo que fixeches. O que ti me aprendiches. De verdade, lle digo, como estaba contando Puri, non podía crelo. Que Delmiro lle pechou o negocio. O da penitencia que lle puxo vostede. Anda, Horacio. A xente está esperando a porta da igrexa para bendecir as candeiras. Pero espere aí, espere aí. Pero que pretendía mandando a cuidar das ovellas de esa, don Quisanto? Darlle unha lección. Ah, sí, unha lección. Unha lección de que? De odio. Pero non ve que Puri e Elsa xa non se tragan, home. Se lle mandase algo que lle gustase xa non sería penitencia ninguna. Eu estou falando de enfrontar a xente a algo que nunca debe facer un sacerdote, por amor de Deus. Mire o seu redor. Que pasa? Que
Santo, por favor. Estoy falando en sentido figurado. Pero non ve como están as cousas por aquí. Non ve que as relacións entre os veciños van cada vez peor. Anda, Horacio, veña. Non exageres que non é para tanto. E veña, ala. Acaba dunha vez, anda. Resucítame, Señor, con tu espíritu. Conviérteme, Señor, con tu espíritu. Resucítame, Señor, con tu espíritu. Resucítame y conviérteme, Señor. Y déjame sentir no día da Candeloria. Sempre lle pedimos a Deus que ilumine as nosas vidas. Pero é que hoxe a súa luz fainos máis falta que nunca. Para que nos axude a ver, pero tamén para que quente os nosos corazóns. Hai só un mes, apenas un mes, estábamos celebrando o Nadal. Pero de todo aquel amor co que festexábamos o nacemento de Xesús, hoxe non queda moito. A mí ainda me quedan polvoróns. Porque algo estamos facendo mal para que pasen cousas como que un fillo denuncie a súa nai. Veces como de Rodolfo era certo. Se a mí, Josito, nestas cousas non me engaño. Rodolfo denunciou a Puri. Así é. Rodolfo denunciou a Puri, que tamén ten a perruquería pechada por orde do concello. E agora onde nos imos peitear, Moncha? A Delmiro xa lle vale, eh? E menos mal que ibas interceder tico da licenza. E tamén temos a Lidia e a Maite enfadadas, moi enfrontadas entre sí, con Cecilia polo medio. Quen lle foi co contócula? Lidia non quere asistir ás clases e Maite xa tivo que cancelar algunha. E ademais, ela, Maite, xa non quere que Cecilia lle siga cuidando da súa nena, da pequena Iria. Pero este home que fixo co segredo de confesión. O que dixo sabe nada as miñas ovellas, Moncha. E por se fora pouco temos a Elsa que non vive. Que non vive. Con medo de que as súas ovellas lles pase algo malo. E que eu non fun capaz de atopar candeas laranxas. A Candeloria me perdoe. Aí o teñen, ven. O medo. O medo. O medo, pero tamén o rancor ocupan o noso corazón, o noso pensamento, o noso proceder. Esquecemos o amor e a confianza nos amigos, na familia, para deixarnos levar polo peor que temos dentro. Eu pregúntome que estamos facendo mal. Por que tanto odio? Monchiña, non chores. Que de ti te admiro, ainda non dixo nada. Pobre Monchiña, como lle afectan as penas dos demais. Direitinho para internet. Por amor de Deus, anda. Ti non oes, se senta aí. Así que non era para tanto, eh? Home, hai que dir as cousas dunha maneira. Delmiro ten que parar a denuncia contra Puri. Vostede pode convencer a Rodolfo. Poder pode que xa o convenceu unha vez. Josito, vai na rañar o monte. Os problemas familiares non son cousa miña, don Horacio. Sí, pero o de pecharlle a peruquería, sí. Por certo, aí non había un retrato, non? Sí. Pregúntelle a Moncha e o Mona este. Veña, alcalde, que con dúas noites xa chegue, eh? Estou farto de oírte, Josito. Puri non cumpre a lei. Non ten instalacións, non ten papéis, non ten título, tampouco ten negocio. Xa, entendo, pero se non lle cobra a xente polo seu servizo. A ver, don Horacio, sen cobrar negocio tampouco, eh? Pois Purificación está disposta a petear a xente gratis, promete uno. Ah, se nota que non sabe nada de mulleres, eh? Nunca se pode un fiar do que prometen. Igual que os políticos. A ver, Delmiro, a situación empeza a ser realmente preocupante, eh? Os veciños non fan máis que enfrontarse entre eles. Nin vostede, nin eu podemos, nin debemos darlles máis motivos. Nin tampouco podemos quedar quietos impasibles mirando como se matan. Sabe que me fode de verdade, don Horacio? Sorpréndeme. O de mau. Que cada vez vostede e máis eu estamos máis de acordo do que me gustaría.
Entón prepara a cámara para gravar unha mensaxe de paz. Non. A situación requiere unha acción máis directa. Veciños e veciñas de Louredo. Santo Antonio de... Moito me gusta que volvamos ter asembleas máis de antes, Delmiro. Mas non teño ordenador. Estas máis cristos son, che, pero tamén son máis iterativas. Non che parece, tal? A ver, vai nos dicir alguén a que viñemos. Que carallo. Se vos convoquei a esta asemblea extraordinaria, foi porque a corrente de malestar que domina a vila úrxenos a atopar entre todos solucións satisfactorias. Pois xa que o dís, Delmiro, eu quero quitar a denuncia contra a miña nai. Ai, entraches en razón, Rodolfiño. Non, é que se non a quita, abro ya a cabeza, pero de verdade. Pois ala, un problema menos. Este carmura, non va a falar coa cabeza metida dentro do retrete. Querese pronunciar alguén máis? Pois sí. Quero que saibades que estou algo molesta con vos. Os esforzos que fixen por dar unha boa oferta de cursos non se ven correspondidos coa vosa asistencia. Maite, se a xente non quere aprender a encadernar, cambias de curso e punto. A mí non é que non me interese, Maite, pero como non atopei candeas laranxas para as miñas ovellas, pois estou máis pendente. Xa. E temos que asistir ás lecturas da Biblia, eh? Sí. E atender as obras novas, Lidia. Maite, eu estou de limpeza na casa, xa cho dixen. Eu que? Todas as mañás teño un feixe de xente esperando na porta para feitear. Claro que agora non nos podo atender, porque como alcalde non me quere dar os papéis. Iso non está bonito, Delmiro. Que queres? Peitearnos ti, comunista? Iso. Fagan o favor de manter as formas, e non me obriguen a desaloxar. Lidia, eu non fago as normas. Se fora desa de tapeirán, non tiña que pechar. Un momento. Escoiten, por favor. Donacio, que conste que este é unha asemblea laica, Me costas ti, Josito. Fale, don Donacio, fale. Moitas gracias, Delmiro. Verán, polo que están dicindo, o problema de base é que non teñen tempo suficiente para facer todo o que lles gustaría. Non? Ocórreseme unha maneira de solucionalo. Por que non poñemos en marcha entre todos unha cadea de favores? Unha cadea de que dixo? Unha que, don Horacio? Eu non veño pedir favores. Eu veño a que se me dé o que é meu. E que nos espapéis? Mamá, non importunes ao alcalde, que xa sabes o que pasou a última vez. Pero déxeme que lles explique. Pode funcionar. É algo que vi nunha película esa. Pois nada, don Horacio, vostede vai ao cine que xa me encargo eu de resolver os problemas da vila. Tío, que tens que facer é non meterte coa xente que quere traballar, mangante. Pero que ven iso agora, Lidia. Se non ten os papéis para vir a perruquería, pero non ven. E o curso non ten os alumnos. Mira, tío, onde estaban os papéis da perruquería. Calde. Teño máis datos sobre a idea que propixo cura. E por non traballar. Todo iso é unha trancallada. Que non, home, que non lle deixamos explicar. Dixen que non, Josito. Os curas que vayan a outro lado predicar as súas ideas. Pero é que esta idea é laica. O cura chamoulle cadea de favores, pero en realidade referíase a un banco de tempo. Se me foses buscar un retrato de Mao, gañabas máis. Pero o invento este foi cousa dun anarquista, alcalde, dun anarquista. Se non me queres, busco a ti, que está en internet. Internet? E ti por que non xogas o buscaminas como todo mundo, en vez de estar a enredar? Escoito, do que se trata é de que os veciños intercambien servizos que se miden por tempo. Por exemplo, alguén teme que vir a mí limpar a casa, non? É botón agora. Botará máis, porque tes feita unha merda. A ver, alcalde, é un exemplo. Botón agora, non? Como lle pago eu todo eso? Bueno, pois collo eu outra hora e voulle sachar as patacas, por exemplo. Así é todo. Que me estás contando, Josito? A ver, alcalde, mira, pono aquí. As persoas que se apunten no banco do tempo teñen que indicar para que actividades ofrecen o seu servizo, como pasar o ferro, limpar a casa, sachar a leira, cuidar de cuidar dos nenos, e sí, puri sí, por que non dicilo, cortar o pelo. A moeda de intercambio é a hora. Por cada hora de servizo prestado, o usuario ten dereito a solicitar unha hora doutra persoa para unha actividade que el necesite.
vou lavar. Coche, actividade. Fundamentalmente non teñades pena, porque haberá unha persoa encargada de xestionar a oferta e a demanda para que non haxa cristos. Estes son, veciños e veciñas de Louredo, os avances sociais que eu como alcalde poño nas vosas mans para mellorar a vida na nosa comunidade. Como agradezades, pensar vai na miña natureza e no meu soldo. Se alguén quere apuntarse ao Banco do Tempo, que fale con Maite, se ela non estivese, que pregunte por Josito. Hola, Maite. Hola. Carai, estás cociñando. Pois sí. Estou facendo candeas laranxas para Elsa. Candeas, que guai. Pois se queres eu... Non, grazas, Ceci. Xa podo eu. Maite, eu... Se ves para apuntarte. O Banco de Tempo aínda non se pode. Delmiro, pensa que estas cousas fanse dunha hora para outra. E claro, iso non é certo, pero... Non... Eu quería apuntarme ás clases de encadernación. As miñas clases? Sí, é que como falabas tamén delas, pois, non sei, deben estar chulísimas. E como agora teño máis tempo libre, pois... Pois sí, se queres hai sitio. Pero non deixes de remover. Dale, dale. Tamén quería pedir perdón polo da nena. Non cuidala cando debía. Sí, asustéime un pouco ao saber que non estabas con ela. Normal, Maite, normal. Pero se eu non soubese que lida da vida por cuidala, pois tampouco lle deixaría, eh? Xo sei, Ceci, xo sei. O mellor... O mellor púxeme algo histérica. Pero que a túa filla. Mira, agora podes usar o Banco de Tempo por topar alguén que xa coide. Non fai falta, eh? Porque como xa teño a mellor cuidadora do mundo... Se queres, claro. Se non... Falas en serio? Iria xa te coñece. Eu confío bastante en ti. Bastante non. Moito. Pero non me volvas mentir, Ceci. Por estas que non. Vamos. Remove un poquinho aquí. Sí. Que teño que ir polos moldes, eh? A ver que nos hai. A ver, a ver. A pesar da tendencia que sempre tivo Santo Antonio de Louredo a embarullar a vida... Tamén é certo que sempre acababa atopando o xeito de desenredarse. Nesta ocasión, o Banco de Tempo deulles aos veciños a oportunidade de se converter en eles mesmos nunha luz. Unha luz capaz de iluminar un pouquiño o camiño dos demais. Toma, Elsa. Que é? Candeas laranxas. Un regalo para usted. Para min non, para as miñas ovidiñas. Deus o pague, don Horacio. Esas están bendecidas. Mire, estas que me acaba de dar Maite, podemos bendicir tamén. Vaya, agora vanlle sobrar. Non, sobrar non, que teño moitas ovidiñas para proteger. Xa me quedan pro ano que ven. Es que te, Elsa, unha cousa. Mire, o das candeas está ben, pero o mellor xeito de proteger as súas ovellas é cuidándoas e alimentándoas como ata agora. Eso vou facer, don Horacio. Se estou seguro, porque non pode esperar que comprender as candeas xa está todo feito. Non, só comprendelas, non. Eu tamén rezo que teño moita fe. Pois iso é o máis importante, Elsa. A fe. Con isto a isto, aguántache dous días polo menos. Ai, que mantes, Puri, que mantes. Que non ia dicir. Canto che debo? Va, deixa, muller. Pero como vou deixar que é o teu traballo? Xa mo compensarás de outro xeito. Mira, podíasme abrir unha conta na tua tenda, por exemplo. Mira que o Banco de Tempo ainda non funciona, eh? Pero eu fío-me de ti, que tes moi boa cabeza para os números. É para todo. Para todo. Graciñas, Puri. Pois ala, xa o anoto aquí. Vale. Ata loguiño. Ata logo. Imos, Esther. Che, ti onde vas? Ti tes tenda? A que non tes tenda?
Os vais soltando 10 euros, que é un traballo pro inglés. Uri, vostede prometeu que ia atender a xente sen cobrarlle. Pero é que eu non cobro polo meu traballo. Cobro polos produtos que utilizo. E agora que lle dicimos ao alcalde? Vostede non se meta, que vou seguir atendendo gratis. Comprarme non é a solución, Uri. Pois con outros funcionou de cara, digo, de maravilla. Igual non sei, o mellor poderíamos apañar de outro xeito, como doando a metade do que gañe para os máis necesitados. Si, sí, para necesitados xa están os meus fillos. Purificación, por favor, é vostede a quen cumpliu o trato. Está ben, pero da metade esquézase. Como moito, un 10%. Uri. Vale, está ben, un 15% para vostede, pero amarre aí. Uri, isto non é unha tómbola, así que pare. Como carallo me mandaría a min sacarlle este pecado? Pois agora aguántese. A ver, ten algún pecado máis? Sí, como para contarlle a vostede. Ande, vaya soltando a penitencia que teño moito que facer. Se por min fose, mandaba todo isto tomar polo... E que sabemos do alcalde? Ben non está. Anda por aí feito un arma en pena. Cola. O mesmísimo Fidel Castro. Tens unha cara que nin que te invadisen os llantes. Fidel Castro. En Santo Antonio de Loureiro. A levaba puro. Eu penso que iso son alucinacións, sí. A cona, alucinacións, maite, a cona. Eses viñeron rirse de nós. Pois de min non se rí nin María Santísima. Vou queimar esta igrexa con todos os desgraciados dos corvos dentro. Non terá por aí un exorcismo deses? Sí, señor. A religión. Ignorancia. Os católicos desta vila somos chemoi talibáns. Loureiro e Cuba son a mesma cousa. É que tiñamos que pagar por vivir en Loureiro e gozar de momentos así, eh? Cala ti, fala barato. E di que viu a Fidel Castro na praza, o de verdade. Iso mesmo. Pero sen puro. Pero que lle pasa a todo mundo co puro? Vostede o demo. Esta sí que é boa. Que dentro de pouco vai a ver a Fidel con beiras tomando un café na delicia. Iso sí que estaría ben. Fidel Castro estaba ali. ¡Robaron un Santo Antonio!